Tamén cabe destacar que polo Cruces pasaron 492 xogadores, dos que Poli, ben coñecido por todos, contanos as súas experiencias. O recordo máis bonito da etapa miña no SD, dende logo foi o partido de fase de ascenso cos juveniles na Coruña. Despois de haber ganado a Liga, que foi a primeira vez que participamos nesa categoría, e, bueno, tuvamos o apoio da afición, dos entrenadores, da directiva. Estuvemos alojados nun hotel e, bueno, como se fóramos galácticos de ahora, ¿no? As diferencias básicas para mí no tema dos equipos de nivel, pois eso, como ese de Cruces a un Celta de Vigo, a un Compostela, eso, pois, sobre todo é o traballo, non? A sesión de entrenamiento, a seriedade con que se toman nestes sitios o adestramento e, bueno, as convocatorias, todo isto. A parte deste recordo do equipo juvenil, pois, claro, teño outros moitos, levo moitos anos no club, teño un recordo moi bonito de cando ascendemos cos maiores, o primeiro título de campeóns. Teño un recordo precioso tamén do último título de juvenis, cando despois de moitos anos conseguimos quedar campeóns, estuvemos a punto de ascender. Mala sorte nos últimos minutos no partido da fase de ascenso en Burela, que bueno, perdemos esa opción. Igualmente cos infantís, que tamén despois de dúas intentonas estuvemos a puntiño de ascender fai dúas tempadas, non? E tamén teño o recordo bonito de que tuvemos equipos campeóns, pero bueno, faltame ese detalle de ascender. O tema da canteira é un tema de doble filo, non? Porque por un lado ti queres ter rapaces que xoguen, que estén metidos no fútbol, que de aí sempre sale algún. Por outro lado abandonas un pouquiño, se cadra, o primeiro equipo, deixalo un pouquiño de lado, digamos, porque dedicas máis tempo aos rapaces, pero eu creo que é imprescindible, non? A canteira para o Cruces, para poder aspirar a ter un equipo en categoría superior, temos que ter unha boa canteira. E de feito, estamos vendo que hai rapaces que están salindo para equipos dos alrededores de categoría superior. A pena é que non demos aquí ese salto de calidade para que se queden aquí e podamos ter un equipo en aficionados en primeira regional, por exemplo. Bueno, eu espero que con isto do 25 aniversario, con estas actividades que estamos empezando a facer e que queremos facer, se anima a xente, volvamos a ter unha afición como tiñamos cando empezamos, non? Que ibas aos partidos e o autobús cheo de xente, e o positivo sería que dende este ano en adiante deramos ese salto de calidade e que dentro de 25 anos máis podamos celebrar co Cruces en categorías superiores, non? Tanto nas categorías de base como nos aficionados. Eu creo que hoxe por hoxe o pueblo de Villa de Cruces merece un equipo en primeira regional, tanto menos. Na tempada 90-91 foi o único ano que non houbo equipo de aficionados, nin unha directiva propiamente dita. Podemos compensar coa aparición do primeiro equipo cadete, gracias a xente como Poli e Manolo Permui, que co seu esforzo resistíronse ao que o clube desaparecera. Hoxe en día, na mente de cada un hai recordos, anécdotas e momentos inesquecibles ligados ao Cruces. Os viaxes de Francia ou de Mallorca, a interpretación do hino composto especialmente para o 20 aniversario por David Fiuza, ou mesmo aquel partido feminino disputado no Camballón entre o Celta e o Carbo da Coruña. Estes 25 anos seguramente que nos deixamos moitas cousas esquecidas na trastenda da nosa memoria, ben por olvido ou porque son recordos que nos marcaron a nosa personalidade de maneira inesquecible e querémolos seguir mantendo agochados dentro deste sentimento que é a nostalgia.